Bos días, nenas e nenos. Nos somos Catela, Lucía e Area. E vos imos presentar un conto chamado A fada e o dragón. Tempo atrás, unha fada chamada Cies foi destinada por Titania, a raíña das fadas, a cuidar da ría. Un día, Cies viu desembarcar un rapaz ben parecido, de negros cabelos e aire nostálgico. O seu nome era Martín. Camiñaba suxeitando os seus pergamiños e as súas plumas. Él non sabía da existencia de Cies, mas ela sempre o protexía para que levase unha vida libre de perigos. As fadas namoradas son como as fadas madrinas. Cies sempre se preguntaba se o seu amado volvería algún día e cando chegaría ese día. Para que Martín a pudese ver, Cies decidira converterse en mortal, nunha moza. Cando Martín por fin volveu, Cies adoptou forma de muller e foi agardar a praia. Os dous xuntos falaron, riron, camiñaron. Ao final do día, despedíronse e quedaron en verse o día seguinte na igrexa de Santa María. Pouco tempo despois, a nai de Cies chamouna para preguntarlle se había, para decirlle que había visto compartindo cun mortal e para preguntarlle se estaba enamorada de él. Como a filla non lle podía mentir, díxolle a verdade. A nai castigouna converténdoa nunha estatua de bronce sobre un pedestal subida ao lombo dun dragón. Só podería cantar e tocar coa súa frauta dobre as cantigas que o seu amado compoñía. Se poder comunicarse con él, Cies tenía que ver como o seu amado entristecía o ver que era non estaba na igrexa tal e como acordara o día anterior. Ainda coa dor de ver a súa filla convertida en estatua, a raíña lembrou as palabras que Cies lle dixo. É igual que o meu corpo este inerte e sexa de bronce. Os meus sentimentos seguirán vivos e iso, madre, non vai poder cambiar.